Atreveste a adivinar? Xogade connosco. É unha verdura. É de cor verde. É un alimento saudável. Bótase nas ensaladas. Cómense as súas follas. Empeza por L. Si, a leituga. Seguimos xogando. Aquí va outra. É unha banda musical galega. Está formada por 6 integrantes. Empezaron en 2004. Versiona cancións tradicionais. Tamén ten contos en banda deseñados. O último disco titúlase Ei Carballeira. Correcto, Euxiana Moa e a banda Molona. Acertaches. Xogamos as adiviñas? Imos a ver se podes. Crece na horta. É vermello. É unha froita anda que ás veces pensamos que é unha verdura. É un ingrediente da ensalada. Con el pódese facer salsa. Xaotes? Sí, quero tomate. É cantante e guitarrista. Que fai concertos por toda Galicia. Visitou o noso cole. Gustalle o churrasco. É roqueiro. A súa acompañante debuxa moi ben. Xaotes? Sí, é Pacolas. É un dibuixo animado. É un animal. Ten cola. É de cor azul. Ten unha irmá pequena. É un can. É Luis! É unha comida. É unha hortaliza. O temos na horta do cole. É color laranja. É unha cebolla! Este home ten unha pucha e tamén barba rubia. Leva unha cana na man. E unha pepa na boca. Apalpa as barrigas dos nenos e as nenas. Quen é? O palpador! Parecese moito unha fava. Como se cocida. Acaba en ol. Entonces, ¿qué é?